As pistas deportivas da praia de Lourido en Pollo xa están a pleno rendemento con nenos e maiores xogando ao longo de todo o día. Para poñer en valor estes campos e fomentar o deporte entre a veciñanza da vila, a Asociación de Veciños de Lourido organiza os 27º Xogos de Verán, unha semana de deportes para todas as idades. Eu creo que son uns xogos que despois de tantos anos siguen demostrando que funcionan, que teñen unha demanda importantísima, que cubren todas as edades. Aquí podemos vir durante todas estas semanas, vamos a encontrar pois nenos, mozos, avós, decir, de todo. Son uns xogos familiares, creo que representan uns valores moi importantísimos e para nós entendemos desde o Concello que deberíamos, así o fixemos, apoiar, porque son uns xogos que son unha reseña do Brán do noso Concello. Do 24 ao 29 de xullo son numerosas as actividades e torreos que se disputan na praia de Lourido. Entre a programación atópanse deportes punteiros como fútbol ou tenis ou outros máis tradicionais como petanca, chave ou pesca. Nesta programación temos fútbol 6, temos para nenos hasta 13 anos, despois temos tenis, temos vólei, temos chave para maiores, masculino e feminino, temos petanca, tamén para maiores, e gimnasia, temos zumba, pois carreira de caramelos para os máis pequenos. A gran novidade deste ano é a xincana para toda a familia. Este ano, como novedade, temos unha gincana para participar toda a familia, os nenos, cos pais, e que será o viernes, e invitamos a todas as parexas que teñan os nenos que veñan a participar nesta gincana. Dende o Concello destacan todos os beneficios que estes xogos de verán teñen para a vila. Primeiro, deporte. Segundo, hábitos saludables. Terceiro, medio ambiente. Estamos nunha zona que ao final temos o mar, temos arborado, é dicir, tocamos a sostenibilidade, o medio ambiente e creo que os xogos de Lourido, o ambiente familiar. Os xogos de verán están moi asentados en Lourido. Nos últimos 20 anos, só a pandemia evitou que se celebrase durante 2 anos. Case 30 anos de historia que permiten que aqueles nenos e mozos que comezaron nesta aventura agora acuden, participen e xoguen cos seus fillos e netos.